En Galicia e no conxunto de España asistimos con preocupación a unha serie de delitos graves protagonizados por persoas con antecedentes penais, incluso con ordes de expulsión vixentes, que inexplicablemente seguen libres no noso país. Desde o Fin Galicia queremos dicilo con claridade. Non pode haber impunidade para quen comete delitos. Non pode ser que unha orde de expulsión quede guardada nun caixón mentras a cidadanía queda desprotexida. Galicia é unha terra aberta, acolledora, que sempre soubo integrar. Queremos inmigración, sí, pero unha inmigración legal, ordenada e responsable. A quen ven a traballar, a construir, a respetar as normas, benvidos. A quen ven a delinquir ou a fuxir da xustiza, porta pechada. Exiximos a expulsión inmediata de todas as persoas con orden de expulsión por delitos, a revisión urxente dos protocolos que permiten que isto suceda e un compromiso real coa seguridade e coa xustiza. Non é cuestión de nacionalidades, é unha cuestión de responsabilidades. Este país non pode seguir mirando cara ao outro lado. A lei está para cumprirse e os dereitos das víctimas non poden quedar en segundo plano.